Avanzan no Porto do Son as obras de modernización do complexo deportivo da Tarela. O proxecto financiado 50% pola Xunta ampliará o ximnasio e dotará o recinto dun novo aparcadoiro. As obras céntranse na ampliación do ximnasio da piscina municipal e na construción dun novo aparcadoiro con capacidade para 110 vehículos. O conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, visitou hoxe unha actuación que permitirá dar resposta ao aumento de usuarios das instalacións deportivas cun espazo máis amplo e funcional, ademais de mellorar os accesos ao complexo. O novo estacionamento tamén dará servizo ao futuro pabillón multiusos previsto para este recinto. Isto, pois, é o gimnasio onde estamos agora. A verdade é que a piscina de Porto Son ten casi 1000 usuarios e a verdade que, dicía o Marcial, que tiñemos moitísima xente aquí no gimnasio e que nos quedaba moi pequeno. Vamos aumentar casi a 300 metros cuadrados, de 100 e pico a 300 metros. Vamos a meter toda a maquinaria nova, vale? E creo que vai a ser, pois, moi ben aceptado, porque, como ben dicía o vicepresidente, pois, o sitio é ideal. A Xunta chega a máis de 392.000 euros, o 50% dun investimento global que supera os 784.000 euros, a través das axudas para proxectos estratégicos municipais do Fondo de Cooperación Local. Tratábase de un proxecto estratégico que fose de incidencia supramunicipal, é dicir, algo que para o Concello supuxera unha aposta importante que quixeran trasladar tamén a aposta que facía o propio Concello, neste caso polo eido deportivo, e eu creo que queda demostrado con estas instalacións. Se trataba de facilitar, adaptar o aparcamento, ter máis prazas disponibles, nunha primeira fase ampliar o que é o ximnasio. Durante a visita, o conselleiro destacou que esta actuación forma parte da aposta do Executivo galego por reforzar os equipamentos deportivos e apoiar os concellos. Segundo lembrou, na convocatoria de 2025 financiáronse 20 proxectos estratégicos, que se suman aos 20 do ano anterior con investimento acumulado superior aos 16 millóns de euros. Felicitar ao alcalde por ter a iniciativa de presentar este proxecto estratégico. Foi un dos 20 proxectos que o ano pasado na convocatoria de proxectos estratégicos resultou beneficiario. Recordar que se presentaron preto de 90 propostas de distintos ayuntamentos e só 20 foron beneficiados desta axuda, non? Diego Calvo tamén avanzou que a convocatoria deste ano incrementa a súa dotación ata os 10 millóns de euros para seguir impulsando actuacións municipais en toda Galicia. Este ano estamos a piques de resolver a terceira convocatoria, que aumentamos o orzamento dada a demanda que existía por parte dos concellos e esperamos resolveros durante estas semanas ter xa a resolución definitiva. No caso do Porto do Son, os investimentos da Xunta a través destas liñas de colaboración superan xa os 3,1 millóns de euros, coa previsión de converter o complexo de Tarela nun referente deportivo para as comarcas do Barbanza e de Noia.